vedes que está anelado, foi esta tiña sido anelada nese momento, forza común, emparentado cos nervos, pero bueno, hábitats máis ben forestais, un guerrerillo común, ten uns cores bastante vistosos. Este é un mito, este é un camachuelo común, un ave moi forestal, sobre todo bosques de ribeira, moi pechados, umbríos. O macho, este é un macho, a fémia ten colores máis apagados, pero o macho ten unhas cores moi fermosas. Este é un acantelador común, un paseado moi ligado ao medio forestal tamén. Este é un arrendajo, unha especie de familia dos corvos, emparentado cos corvos, que está íntimamente asociado a fragas tamén, sobre todo con representación de árboles caduca, de folla caduca. Este é un cuco. O cuco en Galicia, no occidente de Galicia, na franxa costeira e sobre todo na parte occidental de Galicia, está en regresión, cada día, cada ano máis escaso. O cuco, sabedes que é un animal así moi peculiar, porque está aquí durante 2 ou 3 meses solo, chega en marzo, abril e marcha en xullo. Sabedes que é un parásito, parasita, non fai nido propio, parasita a outras aves, pon os ovos no nido de outras aves. E esas aves son as que, guiados polo seu instinto, son os que alimentan, os que incuban eses ovos de cuco, ese ovo de cuco, e a posteriori, cando eclosiona o ovo, pois alimentan eses polos. Este é un pinzón común, este é un resdifuelo listado, ave moi pequeniña, forestal tamén, difícil de ver. Este é a especie, este é a ave máis pequena de Europa, 9 centímetros. Aves de ambientes de matogueira, vegetación arbustiva. Este é unha curruca rabilarga, típica de formacións de toxeiras costeiras. Unha especie moi bonita e difícil de ver aquí, pois esta foto foi sacada cando saliu ao exterior, pero normal que é que estea sempre moi metida entre a vegetación. Esta é unha curruca capirotada, tamén áreas de matogueira. Esta é unha carriza, este é un dos baseros máis pequenos tamén que hai en Europa. Este é un mosquitero ibérico, unha especie endémica da península ibérica que no inverno non se sabe moi ben. Se sabe que migra a África, pero non se sabe moi ben a donde, probablemente a zona que se coñece con o nome do Sahel. Este é un bisbitarbóreo, este é unha especie tamén que temos aquí na época de cría solo, no inverno está en África. Este é unha rula común. En Galicia, non sei se sabéis que hai dúas especies de rulas. Hai unha rula que é a rula turca, que é sedentaria e ocupa normalmente ambientes humanizados, vilas, cidades. E outra especie que é a rula común, que ocupa máis ambientes agrícolas, ambientes con mosaicos agrícolas, con algo de arbolado, e esa é unha especie que é moitísimo máis escasa e é migradora. Pasa o inverno en África, está en regresión tamén, porque é unha especie moi ligada aos ambientes agrícolas tradicionales, aos usos tradicionales do solo, e cada vez hai menos. Este é a andorinha común, unha especie moi popular, moi querida, tamén sabedes que pasa o inverno en África. Este é o cernícalo. Bueno, estou falando, agora mesmo me meto a falar, empezo a falar de aves de reproductoras en áreas abertas. Este é o cernícalo, unha especie de falcón. Este é unha curuxa, unha rapina nocturna que ocupa típicamente ambientes abertos. Esta é unha cogujada común, esta é unha especie que en Galicia está en regresión. Aquí, especialmente na franxa costeira, está desaparecendo. É unha especie moi discreta, moi pouco vistosa, porque ten colores marróns, unha especie moi terrestre, moi esquiva. Non chama demasiada atención, pero é moi escasa e está en regresión. En Arteixo hai unha poboación, hai uns anos había unha poboación en Barrañán e outra na Praia de Alba. A de Alba xa desapareceu, en Barrañán queda polo menos un fío da especie, que é unha parella ou dúas, as doutoras, que mentras sobrevivan, pois van seguir criando, pero non se quedan moitos anos, porque solo está aislada, porque esta especie non está asentada dende a costa de Ferrolterra hasta a costa da Morte. A especie xa se extinguiu. Arteixo,
paredes de Teixo están absolutamente illadas. Unha especie similar á anterior, que é a alondra común, tamén ligada a medios agrícolas, medios abertos. Este é unha bubela. Esta é unha especie que casi parece máis de esas especies tropicais que salen en documentais, non? Pois é unha especie que temos aquí, en hábitats agrícolas. Moi bonita. Esa cresta que ten, ás veces está desplegada, ás veces está plegada. Indica, en xeral, indica o estado de ánimo da ave. Cando está tranquila, normalmente, pois a cresta está recollida, está plegada, pero cando a ave se alarma por algo, pois cando é molestada, cando hai un depredador potencial cerca, pois desplega a cresta. Este é un petirrojo, un paporrú, moi común, aquí cría moi ben. A parte, en outono, as poboacións de aquí son sedentarias, é dicir, pasan aquí todo o ano, pero en inverno veñen paporrubios do centro e norte de Europa. As poboacións de paporrubio de Europa central cara arriba, pois son migradoras, entón en inverno veñen para aquí. Este é unha tarbilla común, este é un alcaudón dorsirrojo, a min esta especie me fascina, con ese antifaz que parece como un labrón. Esta especie, si temos que buscar unha especie que represente a campiña atlántica, típica do centro de Galicia e do oeste de Galicia, ese é o alcaudón dorsirrojo. É unha especie tremendamente ligada e que alcanza as maiores densidades nese mosaico agrícola tradicional, con cultivos, con pastelos, con mato, con setos vivos, lindeiros entre fincas. É o hábitat no que acada as maiores densidades, o hábitat óptimo para a especie. Ademais, esta animal pasa a andar en África, ten incluso unha, como curiosidade, ten unha estrategia migratoria moi peculiar, que normalmente as aves en Europa non fan nada deso. En principio, cando se vai daqui, da Península Ibérica, migra hacia o leste, hacia Europa do leste, e despois emigra hacia o sudoeste, hacia África, unha cousa así un pouco extraña. Alcaudóns marcados aquí foron recatulados pois en países como Grecia, e xusto despois de abandonar aquí as zonas de cría, despois saltamos alto a África. Curioso, porque o normal é que as aves que crían aquí, que son migradoras transaharianas, crucen directamente o desierto do Sáhara, máis ou menos seguindo unha liña recta. Este é o estorpiño negro. Este é unha corneja, un corvo. Se sabedes que aquí, este é unha corneja, a maioría dos, cando vedes aí bandos de corvos, nas leiras, nos cultivos, estritamente non son corvos, son cornejas. O corvo é unha especie que tamén hai aquí, pero é máis grande, moito máis grande, máis poderoso. Peteiro ou pescozo é moito máis voluminoso, máis grosso, a cada densidades moi baixas, é unha especie moito máis escasa. Ocupa, necesita territorios moi grandes, non cría en árboles como esta especie, sino cría en cantiles, sobre todo en cantiles costeiros. Este é un gorrión molinero. En Galicia hai dúas especies de gorrións, o gorrión común, que é moi abundante, e o gorrión molinero. O gorrión común sempre está cerca do home, cidades, vilas, etc. Esta especie non está ligada ao home, esta especie é máis de ambientes agrícolas, e está en regresión, bastante escasa. Se caracteriza porque ten na mejilla, na xela, ten como esa marca escura, por iso en galego ten o nome de pardal orelleiro, que ten unha especie de orella, que non é unha orella, é unha marca, unha coloración que ten no plumaxe, pero así a modo de orella, é o que lle dá nome. Pois está en regresión na maior parte de Galicia. Está un xíngaro, unha especie moi fermosa, que moita xente, non sei, pero ten que haber gustos de todo tipo, moita xente que se adica de maneira legal ou ilegal a trampearlos para meterlos en xaulas e facer experimentos de dudoso gusto cruzándolos con outras especies, etc. Cando vexades unha persona que está con redes no campo capturando xíngaros, 112 e se proma, e ya por ele. Porque pode ser que den permisos excepcionais para facelo, pero a maioría deles operan na ilegalidade. Este é a familia dos xíngaros, e estas que estamos vendo ahora son a familia dos felixíes. Son paxarillos así, en xeral, ligados a ambientes agrícolas abertos. O pardillo común, penso que se chama pardillo porque coloca os nidos así, non demasiado protexidos, bastante evidentes, bastante accesibles aos depredadores,
dai que hai unha expresión de un partillo, probablemente. Este é un escribano soteño, e este é un escribano, cerillo, macho de color, con tonalidades así amarillentas. Esta é unha especie moi ligada a ambientes agrícolas, típica especie siberiana, que na Península Ibérica só se distribúe pola Francia Norte. Esta especie está en declive, Galicia tamén, na Teixo todavía houve boas parellas. Nunha zona que se mantén a pasteiro e a cultivo, a zona alta da parroquia de Montaguda, aí quedan boas parellas, pero nesta comarca non volve a aparecer, non volve a aparecer. Aves de ambientes de acantilados, de aves agropícolas que se chaman, falcón peregrino. Falcón peregrino, esa rapaz que típicamente sale nos documentais, pois, aquí tamén a podemos ver. É unha especie que a mediados do século pasado sufriu unha disminución moi grande das poboacións, pero recuperou bastante ben e agora está moi ben distribuída por Galicia. Basicamente o que condiciona a presencia de falcón peregrino é a presencia de presas salientes de aves e a presencia de asistencia de lugares para reproducir cantís, crían unha cantilados, tanto costeiros como de interior. É o animal máis veloz do mundo, por cierto, así como curiosidade. Captura aves en voo, facendo un picado, elevándose en altura. Basicamente, cando detecta un grupo, un bando de aves que son presas potenciais, basicamente intenta illar un dos individuos do bando, afastalo do bando, se eleva en altura, prepara un picado e realiza un picado intentando a súa captura, moitas veces con éxito, claro. Nese picado se mediron velocidades de máis de 300 km ao ano. Sí. Esta é unha especie tamén bastante escasa en Galicia. Vou ir a apurar un pouco. Sí. Sí. Este é unha choa piquirroja. Este é unha especie da familia dos corvos. Realmente, a grandes rasgos, é como un corvo, pero os fixades que ten o peteiro largo, curvado e vermelho, e as patas tamén vermelhas. É unha especie que en Galicia, bueno, unha especie que vive na Francia costeira, cría en acantilados e en furnas costeiras, mariñas, e se alimenta en campos lunares, en pastizais, costeiros, e é unha especie que sufriu unha regresión bestial nas últimas decenas de anos en Galicia. Aquí en Arteixo temos ainda algunhas chovas, se ven, non está confirmada a súa cría, o preso que cría, algún tramo de costa acantilada, hai que confirmarlo, pero bueno, se ven choias, e pertenece a unha poboación que queda, que é máis ou menos saludable ainda, que a costa da morte, entre Fisterra e máis ou menos a cidade da Coruña, pois hai aí un número de unhas decenas de parellas de choba, que, bueno, parece que é unha poboación viable. No, por exemplo, no Parque Nacional de Islas Atlánticas, inda que sexa o Parque Nacional, teña inversións importantes de orzamento, pois a especie se extinguiu. Este é un corvo de verdade, non a corneja, ou hai aquí, pero é moito máis escaso que a corneja. A corneja non vexen dixo que Corvus corone, o corvo é Corvus corax. É unha especie que, se vos fixades, ten as as, parece, ten un aspecto máis de ave de rapina, ave rapaz. Ten unha cola en forma de cuña, ten unhas as moi anchas, forma triangular, un petelio que se aprecia aí, que é moi poderoso. E nada que ver coa corneja. Crían acantilados, fai un niño grandísimo de polas, de pavos, de árboles. Outra especie de acantilado típica, o coli rojo tizón, moi común en toda a costa, pois temos parellas reproductoras de coli rojo tizón. Corvo carmoñudo, este é unha ave mariña que aquí cría na parroquia de Sorriza, hai unha pequena colonia, nunha furna.